Tiven polo mundo adiante moito medo a me perder e, cando me tope en Meira, non terei medo de morrer. Mas non foi así. Este é o lugar da Travesa, na parroquia de Santa Comba da Orria, no concello de Riutorto, unha pequena aldea da provincia de Lugo onde naceu Avelino Díaz o 14 de novembro de 1897. Aquí viviu ata os 10 anos, momento no que a súa nai, Antonia Díaz, o recoñeceu como fillo e marcharon para Meira. A pesar de vivir lonxe da súa terra case toda a súa vida, o escritor nunca esqueceu as súas paisaxes e as súas xentes. Eu agora son un inútil, son un vexetorio que non sirvo para nada. Pero así é todo, estou co meu pensamento ali en Galicia. Estou co meu pensamento ali naquel val onde nacín que para mirar ao ceo non se podía fazer, había que fazer así. Estou recordando todos os nomes daquela aldeiña de toda a xente. Estou recordando a familiares que foron desaparecendo pouco a pouco. Pero Galicia non é sen nunca. Galicia, hermoso Vergel, tierra donde eu nací. Estoy moi lejos de ti, pero soy tu amante fiel. Y mi destino cruel me causa penas mayores y esos campos, las flores, no puedo más contemplar. Nunca te voy a olvidar, Galicia, de mis amores. Aos 12 anos, Avelino colleu por primeira vez o camiño da emigración cara a Bos Aires, en Argentina. 12 anos tiña eu cando o meu parente, aventureiro e codicioso, me trouxo para América, sin que eu, a esa idade, tivese deseios de vir nin motivos ou razóns que me obrigasen a sair da nosa terra, xa que drento dunha relativa proveza non me faltaba de nada. Eu non emigrei polo meu deseo. Quizabes, cando fose máis grande fixese, pero daquela non fixen máis que realizar unha aición de obediencia, como se me dixesen que foses a echar patacas ao leiro ou levar as ovellas ao monte. Mais o resultado inmediato foi que, aos poucos anos, o meu parente máis eu, voltamos á terra con unhas cantas cadelas que, por certo, non chegaron para media merenda. Avelino asistiu á escola primaria da época, a que acudían mesturados os rapaces de diferentes idades, sempre cando o permitisen os traballos do campo. Sería xa na emigración e grazas ao seu esforzo e interese por aprender cando acadou a súa formación intelectual. Cando cheguei aquí non sabía, certamente, máis que un pouco desa mal chamada doutrina cristiana. Sabía moitas oracións, que maldita a cousa para que me serviron, pero non sabía casi nada das cousas que teñen valor na vida. Él me decía que él no había ido nunca al colegio, me contó sí que había sido maestro de aldea acá, entonces eso sí me lo contaba. Es más, le daba placer contármelo. Logo de 6 anos na capital argentina, regresou a Meira en 1916, onde exerceu de mestre. Pero aos 22 anos retomou a senda da emigración, esta vez cara a Cuba, e un ano despois asentouse definitivamente en Bos Aires, e non regresou nunca máis a Galicia, moi ao seu pesar. Miña terra e miña nai, estando lonxe de vós, teño fondas de sazós que semellantes non hai. Meu espírito para lo vai, falarvos con doce acento, e vai o meu pensamento por riba do ancho mar, con ansias de bicar e dicirvos meu tormento. Ai, miña nai ben querida, ai, miña nai adourada, ai, miña terra belida, que de min es toda a vida ben amada. Teño frévela engunía desde cando vos deixei, e dame dor noite e día pensar que na lonxanía morrerei. Fíreme cos seus enconos unha fonda señardá, e estou a loitar con Crono. Ai, quen soupera se os sonos son de verdad. Miña patria ben amada, cando a verte volverei, e de ti, nai adourada, esa frente venerada bicarei. Eu sufrí moito cando vim aquí. Sufrí moito porque a nuestra persona que me decían que el gallego ignorante, gallego bruto, hasta gallego ladrón, que vienes a matar el hambre aquí, este vos tenés trampa y nosotros no tenemos, y otras cosas por el estilo. Y, en fin, la cosa es que
mientras se pueda mantener el sentimiento hacia la patria, mientras se pueda mantener ese amor, aun cuando como yo que ahora estoy casi imposibilitado de demostrarlo pues, en el papel escrito, en cuando sea así, mientras se pueda mantener esto, hay que seguir manteniéndolo. Costa sacrificio, pero sacrificarse por una patria que se ama, sacrificarse por un país donde se nació, donde se vio hasta la primera luz, sacrificarse hasta donde sea posible, eso é moi honroso, é moi digno. En Bos Aires casou cunha moza navarra, tamén emigrante, Felisa Iduriaga, coa que tivo 4 fillos, Avelino, Armando, Alfredo e Alberto. Mentres traballaba como administrativo nunha das empresas leiteiras máis importantes de Arxentina, frecuentou outros escritores galegos que, como a él, extrañaban a súa terra. En 1956 participou de forma moi activa na organización do primeiro congreso da emigración galega celebrado na capital arxentina, do que foi secretario, ademais de relator, en diferentes comisións do mesmo. Avelino era un moi recatado, serio, diría eu que triste, como estivese triste sempre. Non recordo haberlo visto rir nunca, pero un home de honradez tremenda, un home recto dos seus tratos, humilde, máis que modesto, humilde propiamente. Un gran poeta, pero sobre todo un extraordinario versificador, moi forte nos seus principios en canto a defensa de Galicia, en canto ao ser galeguista, en canto a utilización do idioma galego, en canto a súa conducta. Buenos Aires, os galegos afacíanse ben, afacíamonos ben, e íbamos levando todo. Tiñamos ali unha forma de curar esa morriña. Hasta comidas galegas tiñamos en algún restaurante, por exemplo, no centro de Ourensán, cada fin de semana había comidas galegas ali todas. De maneira que había moitas formas de curar esa morriña, escribindo unha delas. Falábamos de poetas, de poesía, do galeguismo, do franquismo, dos problemas sociales de Galicia, da miseria que obligaba a emigrar, falaba, sobre todo no orden intelectual, falaba de eso, de poesía e de poetas, de creadores, non só poetas, tamén novelistas, tamén contistas, tamén ensaístas, pero sobre todo falamos da situación do idioma galego, do problema da emigración, país que é un viveiro de emigrantes. El sabía que había que reivindicar a Galicia fora, había que dar a conocer a Galicia, nese caso na prensa argentina, na prensa galega que circulaba entre argentinos e fillos de galegos. E sabía que se escribía poesía, aparte de ser unha necesidade íntima, aparte deso, era un aporte á literatura galega. E si tiña conciencia deso. Todos os que escribíamos tiñamos conciencia deso. Non pretendía ser un libertador de Galicia, nin resolver os problemas tantos que hai aquí, a industrial, a agrícola, non pensaba nada deso. Pensaban aportar, poñer un grau común, o hórreo común, dentro desa escrita. E así o dicía. No periódico da Federación de Sociedades Gallegas, primeiro foi o Despertar Gallego, que, por certo, confeso que algún crioliño moi respetable, que por ser criollo, que por ser argentino, pero que tenme dito algunas veces que estabais dormidos os gallegos antes, alguna vez, quizá, digo, bueno, pero vale algo o que fixen o que pago eu, caminando de mí mismo, digo, bueno, pues non valerá moito, pero pola miña boa intención, polo meu sentimento, algún valor ten. E non debe ser tan egoísta que debe guardar as súas ideas, os seus pensamentos, e sobre todo os sentimentos, cando son nobles, non debe ser tan egoísta e que guarde este para ti mismo, non nos voy a conocer. Él defendió a Galicia de todas las formas posibles. Las armas que él tenía, ¿no? Eran un papel, una lapicera, y después como gran cosa era la máquina de escribir, que en aquel tiempo era
tener una máquina de escribir como la tenía él y cuidada como la cuidaba él y todo, era muy difícil tener, para lo que él ganaba, y todo eso fue sacrificio de él. Avelino Díaz deixou publicadas 3 obras, De Bezos e Pallalegas en galego, e Flor de Retama en castelán. Coincidindo co 25 cabo dano do seu pasamento, o Centro Lucense de Bos Aires publicou 11 poemas dedicados a Castelao, un escritor ao que o poeta de Meira admiraba no máis profundo de sí. Había un reportaje que le hacen a Castelao, entonces en un momento dado le preguntan a él por Avelino. Castelao dice que él era un poeta muy humilde, por Avelino Díaz, que le había ofrecido toda su vida a Galicia y que había luchado por Galicia y para Galicia toda su vida. Entonces decía, hablaba de la humildad de él. Si él le había dicho eso de mi papá, te imaginas lo que iba a hacer mi papá de Castelao. Aparte lo quería muchísimo, muchísimo. El libro 11 poemas a Castelao, ¿por qué se lo dedicó? Fue el último libro que hizo. Yo te diría que terminó ahí e aí empezou a debacle dele. Segundo os expertos e a súa familia, tamén existen gran cantidade de poemas inéditos pendentes de seren recuperados e outros, desgraciadamente, desaparecidos. Fálase dunha obra inédita duns 850 poemas. Recentemente, a Asociación Cultural Avelino Díaz constatou que boa parte desa obra está depositada no Arquivo da Emigración de Galicia, recollida en 12 carpetas e clasificada por temas. Algúns están musicados. Avelino escribía como un paxariño que canta, e aí se queda. A súa mesma humildade nunha cidade onde hai tanta xente vanidosa. Os argentinos, non solamente o galego te contagiado, pois tamén. Xente de votar por él, de decir aquí estou eu, de decir... Pois él pues, era un bicho especial, un bicho raro, moi humilde, moi así. Aparecía, a xente tiña en conta, respetaban moito pola súa actividade, pola súa actitude galeguista, pero non sei hasta onde respectaban como poeta. Sabían que escribir, sabían que tal, recitábanse alguna vez algún poema del en algún acto, en alguna festa, pero non pasaba de aí. 4, podía haber tenido 50. Se dice que, lo que se dice son cosas que, por ejemplo, que él tenía para muchos poemas que no se pudieron editar, él podía haber hecho otros 5 o 6 libros más. Eso lo digo, lo sostengo, y por más que digan que no, porque yo he visto pilas de material de él en hojas, escrito así con lápiz o a máquina, eso, pero montones. Lo que pasa es que no pudo hacer porque no, la economía familiar no daba. Demasiado que hizo 4 libros y con mucho sacrificio, los pagaba él y después los regalaba él. Paralelamente, Avelino desenvolveu unha intensa actividade xornalística en periódicos como Galicia, A Nosa Terra, Lugo ou revistas como A Fouce, Compostela, Betanzos. Nalgúns destes medios desempeñou cargos directivos. O 31 de xaneiro de 2014 reuníronse na Casa da Cultura meirense diversas asociacións e entidades de Meira e Riutorto, que decidiron botar a andar un proxecto que deixa coñecer a figura e obra do poeta. Naceu así a Asociación Cultural Avelino Díaz, que comezou a traballar con ese obxectivo. Especialmente significativa foi a homenaxe que lle rendeu na súa vila coa presenza dun dos seus fillos e outros familiares procedentes da Argentina. O que estamos buscando é ocasións para enxaltar a figura. Isto non é unha homenaxe gratuita. Estas persoas son moi agradables, son excelentes persoas, pero realmente o que hai detrás disto son momentos que buscamos para enxalzar a vida e a obra de Avelino. O objetivo é conseguir que o Día das Letras do ano 2017, cando Avelino Díaz cumpriría 120 anos, se lle dedique a Avelino. Por qué? Por unha razón, por simple fachenda, por simple presunción, logo por simple vanagloria de termos un poeta veciño, non. Por unha cuestión absolutamente práctica. Nos sabemos que Avelino deixou 4 libros publicados, pero deixou moita obra dispersa que agora mesmo
parte dela está ilocalizable. Entón, serían necesarios moitos medios para investigar a vida e a obra, medios que, lógicamente, non temos e que só son posibles mediante un día das letras. Un recoñecemento que deberá contar co voto da maioría dos membros da Real Academia Galega, logo de ser proposta a súa candidatura por 3 académicos. De feito, a súa vinculación con esta institución ven de lonxe. En 1952, Avelino Díaz escribíalle nunha carta ao seu amigo Xulio Cachafeiro: Sigo escribindo e quizabes logo chegue a publicar outros 3 ou 4 libros de poemas galegos. A Academia nomeoume membro correspondente. Un dicionario bio-bibliográfico fai mención do meu nome e agora penso que teño de merecer aínda esas honoranzas e para elo farei o posível. Ten un sentido do ritmo, ten un sentido musical da palabra moi importante, dos mellores de Galicia. E non merece o día. Ten unha obra moi sólida e con máis razón, se era humilde, se era triste, con máis razón hai que airealo. No ano 69 fun por primeira vez a Buenos Aires. Eu tiña xa moita simpatía á figura de Avelino, o que me tiñan dito pouco, pero sobre todo o tipo de poesía que me gustaba moito, os seus poemas a Castelao, os seus poemas sobre o neno labrego, a súa poesía comprometida, a súa poesía dun home que se ve que tiña as raíces no campo, era o campo de Meira. Eu creo que é un poeta que quizáis despois do que agora está desfacendo vai ser valorado con máis xustiza, porque son moi poucos os que coñecen a poesía deste poeta emigrante, que é un poeta emigrante, non é un poeta do exilio, como pensa algunha xente. En el hai facetas, algunha creo que xa mencionei de pasada, especialmente importantes. El cada ano facía como mínimo un poema a Castelao, tanto que isto chegou a xuntalo en unha pequena colectánea. E isto proba un pouco tamén cal era o seu ideario. Era un home galeguista da liña de Castelao. Eu penso que a Avelino, como a moitos máis, se lle debería dedicar o Día das Letras Galegas. A Asociación Cultural Avelino Díaz leva traballando arreo para conseguilo. Homenaxes, premios e incluso a creación de roteiros polos lugares máis significativos da súa vida. A loita polo recoñecemento da súa obra xa está a dar os seus primeiros froitos. O Colexio de Meira perpetuará a súa memoria levando o nome poeta Avelino Díaz, tal é como se recolle na placa que foi descuberta en xaneiro de 2016. Avelino morreu en 1971, aos 73 anos de idade, no sanatorio do Centro Galego, case cego e enfermo de Alzheimer. Está soterrado no Panteón do Centro Galego de Bos Aires, preto das tumbas de Castelao e Ramón Suárez Picallo, dous grandes persoeiros aos que Avelino admiraba profundamente e cos que compartía a súa paixón, Galicia. ¿Quién sabe si la naturaleza no tiene algún secreto? Que lo que se hace puede repercutir, lo que se hace aquí puede repercutir lejos. A nosa figura máxima é que figura no noso que figura no himno galego. Desperta de teu sono, fogar de teu gan. Desperta de teu sono. Bueno, esto, si vostedes poden, lévenos sempre adiante como poidan. Que sendo meniño xa te ves aflixido, cando tiñas que ser as ledicias afeito por focos pesantes que che firen os pés. Pola murcha nemeza e esa dor que